A verdade é que eu, antes de nada, quero felicitar e dar as gracias pois á persoa que o topou, tamén a Asociación de Protección do Patrimonio, que foron que nos alertaron as administracións. Estamos aquí o Concello e a Xunta de Galicia e agradecemos pois que a expectación que está xenerando pois ou que vai xenerar esta chadego pois teña, despois dos estudios e dos análisis, pois se confirme como unha peza gótica dun gran valor e que máis hará do valor histórico e cultural. Quizás haya que ver tamén a construir a historia desta pieza e saber que pasou para que durante tantos séculos, tan cerca da cidade, tan á vista como parece que está, pois esta talla, esta virxen gótica, pois de algún xeito non fose descuberta ata hoxe. Non? Co cual creo que é unha moi boa noticia. Hoxe se vai xa a levar pois, a un laboratorio para analizar, para estudiar, os técnicos a estudiarán, e a partir de aí comenzaremos a construir ou intentar construir o relato de vida pois dunha peza tan singular e tan fermosa, por lo menos a través das fotografías que tivemos ocasión de ver como é esta, non? Seguro que detrás pois hai unha historia pois moi curiosa e creo que os técnicos, os arqueólogos, os historiadores pois teñen ábrese aquí unha porta de estudio pois moi interesante.